Vou subir un vídeo analizando e criticando o discurso docente, pero vou facer unha oda aos meus docentes do corazón, porque eu falo dunha cousa xeral que se ve, e é que foi a liga da Rexeifa en Bergantiños, unha liga escolar, e foi o segundo ano. O primeiro foi o pasado, eu funa ver aquí en Carballo. E fixen un comentario con lupe blanco á regueifeira o ano pasado, porque eu fun coma nai, estaba vendo ali a becerrada da casa e facendo uns puntos de muiñeira que lles aprenderon na escola. E eu dixenlle a Lupe: o que eu non conseguín, conseguiu na escola. Porque é certo que moitas veces, dicía Serrat, a menudo los hijos se nos parecen, e a miúdo ou case sempre tamén parece que queren apartar do camiño que ti fas. Lupe comentou isto con uns destes profes, cadrou nun sitio e comentou, non? Joder, dixo Eva tal cousa. E daquela un deles dixo: guau, non, que se emocionaba porque o dixase eu, porque saben que son supercrítica. Houbo un momento no noso instituto que se xuntou uns profesores que son xente do chan, que viven o tradi desa forma ontolóxica. E daquela pasou algo que me parece maravilloso, que humaniza a escola, que creo que debería ser así. Por exemplo, que en calquera celebración aparezan as pandeiretas. Ese toque, ese baile, todo isto. A sorte esta de repartir o profesorado foi facendo que estean un pouco repartidos e poidan facer estas cousas. E é tan bonito que lles aprendan uns puntos básicos de muiñeira, pero sobre todo que o alumnado vexa como eles o viven de forma tradicional, que eses referentes seus sexan persoas tan do chan, a un profesorado, a un tipo de docentes que en Galicia fan algo que é moi importante que estea ligado á escola. E fano porque eles son iso, eles son persoas do chan, que na súa fala, que é ontolóxica, e na súa forma de vivir o tradicional, que é ontolóxica, consiguen transmitilo. E ven un pouco a conto de que o vídeo que vou subir fala de querer ser referentes ou querer impartir asignaturas. Logo eu fago unha oda a este profesorado que non sei se de forma intencionada ou que lles nace tamén ser referentes, ou que o son porque son persoas que teñen cousas maravillosas que están moi por riba de se son profes ou non son profes. As súas vidas son do chan e teñen todo isto. Tipo de profesorado que quere ser po alumnado máis que a un profe que sabe de moito de física e química, de matemáticas ou senón que é un ser humano enteiro que ten todo iso, e que é unha maravilla. Eses docentes xogan noutra liga, porque si que poñen a súa vida á disposición da comunidade. E cando digo da comunidade, digo do alumnado e tamén das familias que tamén precisamos que a escola sexa algo que non está separado da vida, non? Que os docentes sexan coma nós, como somos na casa. Eu
comparto asociación con algúns deles, así. Necesitamos tamén xa que entre Adrián, o de Ninjures, Adrián, necesitamos que estás ensaiando moito, que aprobes xa, saques a praza ou non sei, e que entres ti tamén, como a profe de historia, e nos movas cousa que nos está quedando un sistema educativo bergantiñán, que iso é unha maravilla. Non é fácil de explicar. Como a todas as cousas que son vida, non é fácil de explicar. Mesmo é un proxecto que poderían velo noutros concellos, mais se non teñen as persoas, si, aí si que entra estes docentes, o que eles son. Ti este proxecto, quizais non o podes facer así en calquera sitio, porque o proxecto ese, non? Da Liga de Regueifa Escolar é vida. É vida. Son vidas do alumnado, vidas destes docentes en particular, vidas, así, que entre todo o que é a súa vida, uns son docentes e outros van á escola porque hai que ir, si. E a vida non está separada, non? Do feito de ir á escola ou do feito de impartir escola. Non sei, é unha maravilla. Para min son referentes para o alumnado e deberían de ser referentes tamén para outros docentes. Non pola súa materia, que xa ves, física e química, historia, matemáticas, galego, senón pola súa maneira, si, de que a vida e a profesión docente non se fragmenten, non? Estea totalmente integrado. Ai, que bonito!